Imos que a información deportiva. Triunfo traballado do Boiro para disputar a final da Copa Federación. Os boirenses impuxáronse por 0-1 ao Antela e medironse ao Bergantiños na final da fase autonómica. A pretemporada avanza para os equipos da comarca e o Boiro disputa tamén as eliminatorias autonómicas da Copa Federación. O conxunto estrado por José Tizón desprazouse o domingo a Xinzo de Limia para medirse ao Antela nas semifinais. Viviuse un encontro marcado pola calor, con pausas de hidratación, pero tivo un alto ritmo e os boirenses puderon impoñer a súa lei para notarse un traballado triunfo por 0-1. O Antela dominou o primeiro tramo do encontro, pero foron os de Tizón os que se adiantaron no marcador. Josi disparou dende a frontal, o balón rozou a un defensa e rematou no fondo da portería local, tanto que puxo en vantaxe o Boiro no minuto 14. Os boirenses foron tomando o mando do xogo. O Antela chegouse tamén á portería visitante, pero tamén buscaron o segundo os de Tizón, pero sen éxito. A tensión creceu na segunda metade, que empezou con cambios nos equipos, o Antela buscando pólvora arriba para igualar o duelo, e o Boiro respondeu con novas ocasións de perigo, pero o 0-2 seguía sen chegar, e o marcador non se volveu a mover no que quedou de partido. Este domingo o Boiro recibe o Bergantiños na fase final autonómica da Copa Federación e Barraña acollerá este duelo. Os do Barbanza terán unha nova proba de pretemporada antes de medirse ao Bergantiños. Mañá mércores xogarán un amigable ante o Arousa, duelo que arrancará ás 8 da tarde en Barraña.